Carballo, Coristanco, Malpica, Ponteceso, todos estes concellos que conformamos a comarca de Bergantiños, di que aquí está o Berce da Regueifa. Fora feira de Carballo, andamos comprando tazos, queremos unhas tortillas e imos ir a Betanzos. Moi ben! Fora feira de Carballo. Vendíanse os Ferraris e cando cheguei a casa fun a tunear as Barbies. Moi ben! Somos todos de Carballo, outra aldea non nos mola, pero entre todos nos cuidamos o noso idioma. Todos falan castelán, isto non é unha broma, nos falamos o galego, coidamos o noso idioma. E aquí xa nos rematamos, viña a adorar meus señores, unha cousa queda clara, aquí estades as mellores. Agora toca chantilly, e eu douche a benvida, e para xa rematar, darnos día despedida. Mais era mellor pensar, pero agora carreguei pa tocar a improvisar.